O ciberacoso é un novo formato de acoso que está, digamos, expandíndose de maneira extraordinaria, froito da expansión tamén dos dispositivos electrónicos, das redes sociais, de internet e o uso do móvil, e temos que ser conscientes, en primeiro lugar, de que é máis frecuente do que poderíamos pensar e que se está chegando casi ás cotas do acoso. Estamos falando de que alrededor dun 15% de rapaces recoñecen acosar ou ter acosado a outros na rede. Ademais, é extensivo e globalizado na medida que tamén as mulleres, por exemplo, a diferencia do acoso offline, do acoso tradicional, tamén participan de maneira directa. É dicir, non é algo típico onde as mulleres son víctimas exclusivamente, sino que en este caso as mulleres son víctimas, tanto víctimas como acosadores. E ademais, un de cada 3 acosados na rede tamén recoñece ser acosador. E ademais, non é algo que cese, digamos, que se mitigue e que desapareza co tempo. As cotas de ciberacoso aumentan co uso continuado, abusivo, extensivo dos dispositivos electrónicos, da rede, se pode acosar a través das redes sociais, das aplicacións de mensaxería, pero tamén nos videoxogos online tamén se pode acosar. Son moitas e moi variadas as formas e as vías a través das cales acosar. Por tanto, é algo extensivo que medra a partir dos 11, 12, 13 anos, ten o seu pico nos 15 a 16, pero non desaparece nos 17, 18, 19 anos, incluso entre a población universitaria as tasas son suficientemente preocupantes aínda. Temos que ter en conta, por tanto, que é algo globalizado e que posiblemente este afectando o noso fillo, ben como víctima e ben como acosador. Se é víctima, tamén existe unha probabilidade nada despreciable, un de cada 3, tamén poden ser acosadores. Por tanto, debemos ter eso en conta e debemos incluílo, reforzar todo o que é o énfasis, a estrategia educativa e a educación en valores, no respeto, na empatía, na responsabilidade, en pensar que non todo vale na rede e non podemos ser alleos como sociedade o que está sendo a trivialización, a normalización da violencia e a banalización do insulto, que a través das redes sociais parece que é menor. Os rapaces teñen a dicir, no, pero que me insultou por WhatsApp, foi por WhatsApp, no, está insultando. E entonces debemos de ser moi estrictos e estar, digamos, alerta en esos pequenos sinais que si pasan desapercibidos, se os deixamos pasar, van medrando co tempo e se traduce con unha normalización da violencia moito maior da que poderíamos pensar. Educación en valores e tamén en habilidades de vida. Problemas de ciberacoso, cando un é ciberacosador e cando é vítima, nos dous casos, hai problemas de autoestima. Moitas veces os ciberacosadores teñen carencia de autoestima e teñen, sobre todo, carencias a nivel da asertividade. Moitas veces non son os malos, os líderes do grupo, que de maneira planificada deciden acosar na rede, de maneira planificada, como digo, porque iso é unha das potencialidades que ten a rede, que se poden facer de maneira planificada. Entonces, reforzar a autoestima, unha autoestima saludable, a asertividade, porque moitas veces obedecen as instruccións de un, pero son moitos os que terminan acosando, proporcionar habilidades de comunicación e de resolución de conflictos, e, en definitiva, educar. Esa é a base. E nunca penalizar a persona, sino penalizar as conductas. Es importante que tengan una actitud tranquila y de diálogo con su hijo. Deben de hablar. Y también tener una actitud firme, en el sentido de que no acepten ni toleren que esa conducta se siga repitiendo. Tienen que transmitirle que la familia está muy preocupada por las consecuencias de su conducta, no solo para él, sino para todos los demás, todos los miembros. Por otro lado, el adolescente acosador tiene un trastorno en su personalidad, en el sentido en que, bueno, pues a veces tiene baja autoestima o no tiene el suficiente autocontrol de ira, no se valora, tiene algún complejo o alguna circunstancia que le lleva a realizar esa conducta, pero que necesita ayuda. Por lo tanto, los padres deben de preguntarle y hablar por qué realiza ese comportamiento, por qué lo hace. Si es que influyen grupos en los que está él, con los que está él relacionado, debe de cortar con esos grupos y, por otra parte, los padres deben también ofrecerle ayuda, una ayuda inmediata en cuanto a, bueno, bien sea especializada o acudir al centro, al departamento de orientación o a unos especialistas, psicólogos, terapeutas, que le ayuden a trabajar la empatía, ponerse en el lugar del otro, que le ayuden a mejorar sus habilidades sociales, a reconocer la sensibilidad de los demás, que no siempre tiene que ser como la suya.
porque en ocasiones los jóvenes dicen, pero si a mí no me importaría, si no es tan grave. Entonces no, hay que ayudarles a que vean que sí es grave, porque cada persona tiene una sensibilidad, todos no somos iguales e lo que a uno nos molesta a outros sí. O primeiro é acepto que a súa conducta é inadecuada e quero axudalo a cambiar. Lembrando que non queremos que os nosos fillos se conduzcan por temor ao castigo, senón porque construyan principios morais que orienten as súas decisións. Logo, eso se lles dá ben ás familias, se nos dá ben como familia, construir valores no alumnado. É fácil que un alumno ou unha alumna, que un rapaz ou unha rapaza participen no ciberacoso, ¿sí? En primeiro lugar porque cando fan algo inadecuado, cando comparten ou se ríen de, imagínate que lle chega ao seu móvil unha foto dunha persoa que non sei, moi obesa e se ríen e o comparten, é moi fácil que podan facer eso porque non están vendo o que lle fan sentir a persoa. Hai ausencia de claves emocionais. Non estou vendo como o meu acto te está facendo ferir a ti como persoa. Ben, despois, o anonimato, a apariencia de anonimato, de que ninguén o vai a ver, fai que un se desinhiba, que diga o que lle pasa pola cabeza sen pararse a pensar, e despois está a audiencia, entonces isto fai que a ofensa chegue moi rápido e cause moita indefensión na víctima. Entón, teño que acompañar ao meu fillo ou filla, no que chaman pensamento consecuencial, en axudarlle a ver como este acto ten unhas consecuencias, desarrollar nel ese tipo de pensamento. Ao fin e ao cabo, sabemos que o alumnado, os rapaces e rapazas que teñen alta impulsividade, que son moi impulsivos, e baixa asertividade, é dicir, que non saben como defenderse sen ferir aos demais, son aqueles que incurren nos malos usos de internet. E iso é algo que podemos facer na familia coa educación, educando no desenvolvemento moral e nos valores.